Un suposto no que dous buques chocan á altura da escolleira de Ferrazo. Ese foi o caso práctico no que traballaron operarios dos diferentes organismos implicados no caso de que un caso así acontecese na realidade no porto de Vilagarcía. O exercicio consiste, en simular dunha maneira o máis real posible unha situación de emerxencia que se pode dar con contaminantes aquí no porto de Vilagarcía. Neste caso, a emerxencia produce a raíz dunha colisión dun barco que sae e outro que entra, produce un vertido de un hidrocarburo, que é o combustible que levan os barcos, e despois un vertido dunha sustancia HNS, que é unha sustancia química, que tamén requiere para a súa intervención de equipos específicos para poder atallalo. Dende o Centro de Control de Emerxencias da Autoridade Portuaria, no que estiveron presentes diferentes representantes dos equipos de emerxencias, a Autoridade Portuaria e Intecmar seguiuse o desenrolo desta actividade. As institucións intervintes son bastantes, contamos con Sasemar, con seus medios materiais que son barcos, despois temos tamén colaboración coa Xunta de Galicia, tamén con barcos e o helicóptero, e tamén, Garda Civil, personal de protección civil, policía local, e en definitiva hai algún que outra. Intecmar tamén colabora por un estudio novedoso que están facendo coa deriva do vertido, e Capitanía Marítima. A actividade desenrolouse dende as 10 da mañá ata as 12:20. Ao remate da actividade, todos os corpos implicados participaron nunha reunión para valorar o exercicio que cualificaron como positivo.